A Estrada premiou un ano máis a comunicación local en redes sociais. Vémolo xa no xornal semanal no que tamén daremos conta da folga que se aveciña no IES Manuel García Barros. Moi boas tardes, de seguido daremos conta dos galardoados nos premios Rebumbio, pero antes trouxemos este xornal semanal ata as portas do IES Manuel García Barros porque a finais de mes estarán en folga no marco dunha folga a nivel galego, pero reclamando melloras para o seu centro. Moitas das aulas están no limiar da ratio, algo que os mestres din que lles impide dar clases de forma correcta. Ademais, varios mestres teñen máis de 160 alumnos en total e un deles chega aos 180. Este semanal realmente iase gravar no Manuel Coto Ferreiro, porque este sábado íase celebrar o Gran Comisión, unha das iniciativas da Comisión de Festas para financiar o San Paio. Finalmente, ese Gran Comisión suspendeuse porque non se chegou ao mínimo de grupos participantes. 4 feridos nun accidente múltiple con 3 vehículos implicados en Couso. O PSOE solicita no Parlamento que se fagan melloras de seguridade na PO 841 e na PO 213. O BNG reclamou que se execute a mellora integral da PO 213 en lugar dos bacheos feitos. O PP provincial vai pedir ao Goberno que a fibra chegue á totalidade da poboación, tal e como tiña que ter acontecido en 2025. As obras do campo do medio de Sabucedo atópanse completadas ao 90%. Arranca a licitación das novas vivendas públicas da Estrada. Prevese que estean listas en 2028. A espera de Iria Collazo gañou o premio Manuel García Barros. 17 hostaleiros participarán na Festa do Salmón. O Manguelo Folk celebrará unha nova edición a finais do mes de maio. O Centro Estradense en Bos Aires está digitalizando os seus fondos. Os DIN Galicia reuniuse con veciños da Estrada e exixiu melloras en servizos sociais, sanidade e atención aos maiores na Estrada. O Losada vai presentar os seus tabuleiros feitos con cascas de castaña na FP en Nova. A Estrada acolleu un seminario internacional da USC e unha charla sobre como parar a emerxencia lingüística. Animan as farmacias da Estrada a unirse á rede de Puntos Violeta. E antes de ver o que pasou na gala do Rebumbio, imos coa previsión meteorolóxica para a vindeira semana. Alternaránse os días olleiros coas chuvias lixeiras. As temperaturas manterán unha tendencia ascendente, a excepción do mércores, cando pasarán dos 29 aos 21 graus. E ruxamos o treito final deste xornal semanal ata os exteriores do MOME, recinto que acolleu o pasado xoves a gala dos premios Rebumbio. Por segundo ano encheuse este recinto e a Festa da Comunicación Local abriuse cos discursos do alcalde da Estrada, Gonzalo Louzao, e unha das fundadores da actual comunicación, Lorena Pernas. Cando puxemos en marcha o ano pasado os premios Rebumbio, fixémolo cunha idea moi clara: dar visibilidade a esa comunicación que nace aquí, na Estrada, feita por xente de aquí, que conta o que somos e como somos. O xurado dictaminou que o premio ao mellor uso do galego nas redes sociais tiña que parar as mans da Riala. E unha das grandes preguntas que tiña esta noite era que pasaría se un bar no Castro Loureiro gañase o premio ao mellor uso do humor como recurso comunicativo. Isto aconteceu e o que pasou foi que non acudiron á gala para recoller o premio, senón que o fixeron máis tarde para así preservar o seu anonimato. En canto a difusión de negocio local, o premio foi parar a Pinta Letras. Se falamos da comunicación deportiva, o Rebumbio foi para Non Vale Furar. No caso das propostas educativas, impúxose da Viceiro. E esta semana, ademais de pola edición do Manguelo Folk que acaban de presentar, a asociación Coto Manguelo foi protagonista por recibir o premio a mellor iniciativa cultural. E Patiños da Estrada, como estaba previsto, recibiu o premio ao momento Rebumbio do ano. Un galardón que reciben pola campaña que fixeron para conseguir que a cadela Bom Bom volvese a andar. Dende a asociación aproveitaron este recoñecemento para pedir que máis xente se faga socia, algo que precisan para prestar o servizo. Entonces yo lo que sí pido, por favor, los que podáis,
es que por 4 euros solo al mes o 48 al año, pues necesitamos más socios, porque esto se sostiene gracias a eso, a los socios. E a noite pechouse co premio ao Estradense do Ano, un premio que se elixiu mediante votación popular nos días previos a esta gala, e que con máis do 50% dos votos foi a parar ás mans de Agate Alzheimer. E así rematamos este xornal semanal coa esperanza de, dentro dun ano, estar aquí outra vez contándolles todo o que aconteza na gala dos premios Rebumbio. Moitas grazas por estaren aí e vémonos a semana que vén.